De cando a cabeceira. Mentireiro. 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 Me parece que este gobierno lo que está intentando es privatizar, bueno, intentando no, está privatizando de manera más o menos encubierta, aunque últimamente con el PP, pues de manera más escandalosamente abierta, la educación a todos los niveles, porque estamos viendo cómo los colegios privados o concertados están recibiendo más dinero, mientras que los públicos se les está recortando el material, en profesores, aumentando el número de chavales por clase, y luego además también es muy importante los problemas que hay en la universidad, en cuanto al aumento tan exagerado de tasas, que por ejemplo una familia trabajadora normal con que tenga un hijo ya difícilmente podría pagarle los estudios, y más si tiene que vivir, por ejemplo, el chaval fuera. Que xa en primeira matrícula suben as taxas, entón é unha excusa, e ademais supón culpabilizar o alumno nos suspensos, cousa que, como moitas veces por desgracia sabemos, non é así, e non só depende do alumnado aprobar ou non. En Galicia o recorte de plantillas do profesorado xa sufriu, xa se produxo, digamos, nunha parte importante, pero de cara ao curso que ven está prevista que a modificación horaria en secundaria supoña unha vez máis o recorte nas plantillas dos centros, o que vai en detrimento da atención individualizada ao alumnado, dos desdobles nas aulas. Tamén nos preocupa moito o tema das baixas, pensar que o alumnado de 3 anos, 4, 5, incluso os de segundo de bacharelato, poden estar hasta 10 ou 15 días sin profesor dunha materia, nos parece tremendamente grave. E logo o tema da universidade, da matrícula nas universidades e a reducción nas bolsas, tamén nos parece que camiña na línea de convertir a universidade nunha universidade elitista e nunha situación de paro e de dificultades das familias como este, nos parece especialmente grave. A trabajar al burgués. Quita yo Borbón, e dallo educación. Quita yo Borbón, e dallo educación. Quita yo Borbón, e dallo educación. Home, efectivamente van a afectar ao traballo noso e a toda a sociedade. Vamos a ter máis alumnos por clase, vamos a ter menos medidas de apoio á diversidade, sobre todo na pública, que temos moitísimo alumnado con necesidades educativas especiales, e logo, aparte, a universidade, que vai a quedar para a xente que poda pagala. Que non, que non, que non, que non, que non, que non queremos pagar a Bankia con sanidade e educación. E na sociedade que vivimos cada vez se necesita xente máis preparada, polo tanto, se a xente non ten preparación, a sociedade vai empeorar. Neste momento o Goberno de Galicia presume de que non vai a aplicar todos os recortes. Por que di que non vai a aplicar as ratios e que non vai a aplicar a posibilidade de que nos centros solo haxa unha modalidade de bacharelato? Primeiro, eso non o garantiza despois das eleccións, e en segundo lugar hai localidades en Galicia que para xuntar 30 rapaces habería que xuntar os nenos de varias vilas. O problema está nas cidades, e nas cidades non temos garantía de que vayan a manter a idea de non facelo máis aló das eleccións. Una sentada por una putada, una sentada por una putada. No, no.
cousa clara, que dende logo aquel país que non aposta polo ensino, aquel país que non aposta por a calidade pois dos seus estudantes, é un país que non ten futuro. Por outra banda, ten un claro componente ideolóxico estes recortes que está a aplicar o Partido Popular, e o que pretende facer unha clara división na sociedade entre aquellos que teñen máis capacidade económica e o resto das familias traballadoras. Pero dende unha posición pragmática simplemente en canto a economía, que era o primeiro que estaba a comentar, é totalmente inaceptável que se apliquen recortes en o básico que nos pode permitir ter unha economía productiva competitiva. E iso non se poden aplicar recortes en I+D+I, non se pode aplicar recortes en tecnoloxías, non se poden aplicar recortes nas TIC, nas tecnoloxías da información e da comunicación, e non se poden aplicar recortes en ensino. Se non somos competitivos productivamente, non temos nada que facer neste mercado globalizado. De feito, aquí a definición é clara. Cal é o modelo que queremos ir? Cara ao modelo económico dos países do norte, mesmo de Alemania, que apostan directamente por la tecnoloxía, que apostan por la competitividade, por la capacidade dos seus traballadores e traballadoras, ou apostamos polo modelo chinés, no cual o único que hai son recortes laborais continuos, condicións laborais inaceptáveis, un produto de mínima calidad en el que se basa todo pois nunha man de obra barata. Non pode un ministro de Educación falar desa maneira. Os estudios, incluso os universitarios, deben ser universais, e desa maneira non se pode coaccionar as persoas por falta de capacidade económica. É obvio que se unha familia ten que decidir entre dar estudios aos seus fillos ou darlles de comer, lles vai a dar de comer, pero que esa situación é impresentable que un político poda poner nesa tesitura as familias traballadoras. Dende logo, esas declaracións, de alguna maneira están a mostrar cales son as políticas do Partido Popular, que son unhas políticas meramente ideolóxicas e unhas políticas que están simplemente funcionando ao ditado dos mercados. Totalmente inaceptable, dende logo, o único que pode facer é dimitir e irse para a súa casa, que estudie un pouco. Ensino público de calidade. As mobilizacións convocadas no día de hoxe deben servir para trasladarlle ao conxunto da sociedade a inmensa preocupación de toda a comunidade educativa polo que pretenden facer os gobernos tanto da Xunta como do Estado coa educación do noso país. A lei aprobada polo goberno do Partido Popular supón un ataque sen precedentes ao bo sistema público educativo que a nosa sociedade democrática logrou para garantir a calidade, a equidade e a cohesión social nos últimos anos. E o que é máis grave, estas medidas que o Partido Popular se empeña en dicir que son conxunturais non son máis co adianto dunha gran reforma educativa que consolida o seu modelo de sociedade, un modelo elitista. É indignante que se utilice a excusa da crise para desmantelar todo o público, ao mesmo tempo que o diñeiro público que se lle nega a este se use para potenciar todo o privado, para que o que é de todos e de todas quede máis duns poucos, dos mesmos de sempre. Agora sabemos por que necesitan recortar 10.000 millóns de euros en educación e en sanidade, para sair ao rescate da banca, da mesma banca que mentre se enchía o peto co diñeiro do ladrillo non quería interferencias dos estados, da mesma banca que nos levou á situación da crise na que nos atopamos hoxe. Euros aproximadamente. Dito de outra forma, reducindo o sistema educativo tal e como coñecemos neste momento. Compañeiros, estos recortes estánse traducindo da seguinte maneira. Van a despedir alrededor de cerca de 100.000 profesores en todo o Estado, compañeiros. Non o podemos permitir. Van a masificar as aulas, vamos a ver clases de máis de 40 alumnos, vais a disparar o fracaso escolar. Da mesma maneira que, como se non se sabedes, van a desafacer prazas de FP. Somente na Comunidade de Madrid, o ano pasado, faltaron 15.000 prazas para compañeiros que querían estudar na FP, compañeiros. Temos a mocidade un paro do 40% e por encima non los deixen estudiar. O digo sempre, son eles os auténticos ninis, compañeros e compañeiras. Como podedes ver na televisión, nos medios, a dereita o ten moi claro, dice que non hai diñeiro para facer estas consultas. Mira, compañeiros, como que non hai dinero cando lle estades dando 150.000 millóns á gran banca, cando lle estades dando máis de 10.000 millóns á Iglesia, cando lle estades dando máis de 10.000 millóns ao Papando Borbón. Mentre están regalando todo ese dinero público, nos, as familias traballadoras, nos tenemos que aguantar
vendo como recortan todos os nosos dereitos, como acaban co ensino público, como acaban coa sanidade, compañeros, e como cunha reforma laboral volvemos ao século XIX, as condicións laborais do século XIX. Non o vamos a permitir. Unido, jamás será